Buenas, buenas, a ver, que estamos todos agora podando, xa empezando a enxertar, que xa estamos en xaneiro, xa podemos empezar a facer os nosos enxertos e demais. Unha cousiña que vos quería contar, que estades así a preguntar a veces cando vides a tenda, pois a diferencia entre estes dous produtos, que aínda que parece exactamente o mesmo, non o é. Un é pasta, que é a pasta cicatrizante de toda a vida, que usamos sempre, e o outro é unha especie de pintura cicatrizante, excelentemente boa para o meu modo de entender e para, técnicamente falando, infinitamente mellor polas súas propiedades, moitísimo máis poder fungicida, entra moito mellor nos cortes, porque ao ser máis líquido, digamos que entra mellor, cubre, dá mellor cobertura, e é unha pasta que ten unha capacidade de absorción moitísimo mellor, co cal protexe moito mellor os nosos cortes. Ahora, eso sí, para os enxertos debemos ter moito cuidado, porque para os enxertos ten un efecto ou unha función cicatrizante moi superior a esta, e sendo líquida pódese nos meter por dentro do enxerto, quer decir, podemos chegar a manchar a puga, o cal, pois, fai que non nos cicatrice tan ben, ou que nos cicatrice a puga e non acabe prendendo. Diferencias básicas, como vos digo, pasta de toda a vida. Para os enxertos, pois ao mellor é un pouco máis cómoda por ese risco que ten esta, pero eu digo vos que esta, usándoa ben, o Aerorepar de Aerogra é unha auténtica maravilla en poder fungicida, tapando e en efecto curativo. Así que, se estás podando, se estás enxertando, aquí na peneira temos os complementos que son perfectos.